Preparei esta serie de vídeos para ensinar como fabrico un par de navallas. O primeiro paso é a forxa da folla. Neste caso estou utilizando material aproveitado dunha parte dun apeiro de labranza. Os rastrillos de encarreirar a erva teñen unhas varillas que seguramente teñen unha porcentaxe de carbono de entre o 0,4 e o 0,5%, que é o que se utiliza na fabricación de resortes. Así que o primeiro que fago é esmagar a varilla para conseguir unha pletina do ancho necesario para a folla. Despois, achaflano as esquinas para facer a punta. Sempre é mellor que se consiga por forxa en lugar de cortala, porque lle vai dar máis resistencia. Tamén hai que curvala lixeiramente cara abaixo, porque, ao facer o vaciado tamén por forxa, estamos afinando un dos lados nada máis, polo que a parte do fío vai estirar máis ca o lombo, e iso vai facer que a forma volva a quedar dereita. A continuación, fágolle un rebaixe á altura do ollo onde irá o pasador. Preferín este deseño porque me gusta que o fío este definido en todo largo e que permita un afiado fácil. Unha vez consigo a forma, corto en quente para continuar coa seguinte. O procedemento sería o mesmo. Aplanamos, facemos a punta, curvamos cara abaixo, forxamos o veciado e marcamos a posición do furado e cortamos outra vez. Teño unhas marcas de xiz no lateral da zapra, coas que vou comprobando a lonxitude con certa frecuencia.